Noia está lista para unha nova edición da súa carreira pedestre nocturna, que este ano chega á súa 28ª edición con máis de 500 participantes inscritos e con unha novidade. A proba estará ambientada na época medieval. A 28ª carreira pedestre nocturna Noia Medieval celebrarase este sábado 29 de agosto cun cambio de imaxe que pretende converter o centro histórico da vila nun dos protagonistas da proba. Esta carreira que este ano vai a ser novidosa, como vedes polo seu nome Noia Medieval, pois intentaremos facer unha, digamos, homenaxe á nosa vila e ao seu orixe medieval. O percorrido manterá os circuitos das últimas edicións e atravesará o casco histórico de Noia, incorporando elementos e ambientación inspirados na época medieval. Unha proposta coa que a organización quere ofrecer aos corredores unha experiencia diferente. Intentaremos, sorprender un pouco aos participantes e darlle algo un pouco diferente ao típico de todas as carreiras. No tema de circuito, que é a parte un pouco máis técnica, manteremos os circuitos que se estaban usando estes últimos anos, pasando polo centro urbano de Noia, polo casco histórico, que penso que é a parte máis atractiva e máis bonita da carreira, sobre todo relacionando con este aspecto medieval. A carreira está aberta a todas as idades, desde as categorías de base ata os adultos e máster. Os máis pequenos competirán en percorridos adaptados á súa idade, mentres que a proba absoluta contará con 8 km repartidos en 2 voltas ao circuito. Está aberta a todas as categorías desde nenos hasta máster e terán a súa premiación, que será para os máis pequeniños, se entregarán unhas medallas que tamén estamos vendo aquí, que son distintivas, e logo aos 3 primeiros de cada categoría se entregará trofeos. Logo vai haber unha premiación tamén económica para os gañadores absolutos, para os 3 primeiros, e logo tamén un trofeo aos 3 primeiros por clubes, Memorial Hipólito Rei Polo, e que tamén tendrán unha cuantía económica. A organización supera xa os 500 inscritos e fixa como obxectivo seguir medrando nas próximas edicións, coa vista posta en alcanzar os 1000 participantes. Este ano, en principio, as inscripcións superamos os 500 participantes e parece que vai aumentando ese número de participantes e vamos intentar facelo o mellor posible porque para o ano pas que ven intentar chegar máis cerca dos 1000. Unha carreira que aspira así a recuperar o seu protagonismo deportivo e ao mesmo tempo converterse nunha celebración da historia e do patrimonio de Noia.